que está habendo un seguimento masivo por parte dos traballadores, porque este na folga hai unha concienciación absoluta de facer este paro. Os traballadores saben que están abocados, que un 20-30% dos que están hoxe no sector, en un plazo entre os que se van ahora e a segunda fase do plan da Xunta, haberá en torno aos 1000 despidos, e isto que está provocando realmente o paro, non? E non ningúns piquetes raros que estén actuando por aí. Eu non sei se tiran pedras a sí mesmos, pero hai un dato da Consellería que presumen deso, porque o fan dicindo presumindo, e no seu momento anunciaron que se suprimían 500 rutas de transporte escolar. Así, o dicen eles, non decimos nós. E o dicen presumindo. E andan contando a xente que este plan é tan magnífico que se quita o transporte escolar. E os niños van nos autobuses de línea. E o poñen como o máis magnífico que ten este plan. E cando lle preguntamos en que ventaxas ten para un neno ir na línea, di, pois tampouco ten desventaxas. A Consellería fai unha acusación, ou deixa caer unha acusación máis ou menos velada, de que hai certo pacto, unha pinza patronal-sindicatos, non? Eu nego rotundamente eso. É certo que hai unha coincidencia en unha sola cousa, que é no rexeite o plan de transportes, pero que non é solo a patronal e os sindicatos, é que a CONFAPA, creo que lle chamo ben, que é a Federación de AMPAs máis grandes de Galicia, tamén rexeita ese plan de transportes, polo tanto, pois que faren dunha pinza tamén coas APAs, se queren, o sea, non ten ningún sentido. Nos en este momento, esta folga está convocada tamén contra a patronal, temos os 4 convenios de Galicia sin asinar, algún sangrante como de Pontevedra desde o ano 2011, e nos non vamos a desconvocar a folga tampouco se non hai solución aos convenios. Decir que, desgraciadamente, non temos noticias da Consellería. O lógico sería, e todo o mundo que está no mundo das relacións laborales sabe que diante dun aplantexamento de folga sempre se establecen mesas. Outra cosa é que chegues ou non chegues a acordos. Pero evidentemente a mesa é necesaria para haber de solucionar o conflito. Xa lle pegou unha patada a solución do conflito a Consellería cando desconvocou unha reunión pactada entre as tres partes. É certo que convocou outras dúas reunións, unha con nós, outra coa patronal, pero iso non era o pactado. E, polo tanto, nós lle decimos á Consellería que poña día, hora, lugar para reunirnos, que ali estaremos, pero conservando o formato que se pactou, que é unha reunión tripartita.